tal, señoras e señores? Pasa das 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato, deste 31 de agosto, que mañán xa comeza setembro, así que moi atentos e atentas. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, eu quero vos ben, de verdad. Quero vos moi ben a xente que nos vedes desde a casa, que vos quero moito, pero quereríamos máis se nos seguides. @Voltas co Prato aí tedes penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, todos os días. Bueno, as de Xulio ás veces non van. Pero bueno, en xeral intentámolas colgar todas. Todas as recetas que facemos e que cociñan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio e Estefanía. Un aplauso para eles. Un abrazo, qué simpático eres, Verdad. Cago na leche. Partindo amor. Estás contento? Sí, cada día me das a benvida que dá máis gusto. Dunha maneira moi especial. Sí. Sempre. Sí, sí. Pero ese é porque te quero, porque te aprecio. Sabes, teño moito aprecio. Pois non se nota. Menos mal. Pero teño tamén moito aprecio a Estefanía Colmeiro. Que tal, Estefanía, como estás? Moi ben, Fran. Ben. Sí, eu tamén che teño moito cariño. Ese é o máis bonito que me dixo. Eso é a túa medicina, Sí, ese é o máis bonito que me dixo na historia deste programa. Bueno, queredes cociñar? Sí, hombre, claro. Sí. Estades preparados, listos xa? Xa. Preparadísimo, sí. Pois atentos, señoras e señores, porque neste programa sempre pasan cousas. A ver que nos trae Álvaro de León. Hola, soy Álvaro, un leonés que por amor se vino a Galicia. Soy la pareja de vuestra compañera Gloria. Para el que no lo sepa, esta semana estamos de boda, así que os mando un beso a todos los miembros del equipo de Abortas, no solo por el programa, sino por organizar este vídeo sorpresa. También voy a compartir con vosotros la receta del bogavante con ajo y perejil, que es súper fácil. Se corta y se limpia el bogavante y luego hacemos una salsa para pintarlo antes de meterlo en el horno. Mezclamos todos los ingredientes: mantequilla, pan rallado, cebolleta, pimiento, vinagre, aceite, zumo de limón y guindilla y el ajo y el perejil. Claro, lo machacamos todo y cuando conseguimos hacer la salsa pasta, lo untamos y metemos a 190 grados un cuarto de hora el bicho en el horno y ya nada, listo para comer. Espero que os guste mucho. Un beso a todos. Esa rapaza que vedes aí é unha das mulleres que fai posible este programa, que o próximo sábado casa e nós marchamos de boda. Así que, por favor, ven aquí, Gloria, ven aquí. Vente conmigo. A ver, ¿cómo estás? Pues alucinando. ¿Estás nervioso? Ahora sí. Bueno, Máis que no día da boda, xa verás. Bueno, non é broma que este programa vai de cociña, pero tamén vai de emocións, de momentos bonitos. Nós xuntámonos aquí todos os días, esta é unha das persoas que fai posible que fagamos programas. E o seu querido quixo darlle tamén esta sorpresa e traernos esa receita. Así que pase, por favor, Álvaro de León. Un aplauso para o noivo! Ai, Álvaro. Menuda sorpresa. Ai, Álvaro. Non teño ni idea. Vaya embarcada, Cando casades? O sábado, non? Semana que viene. O sea, o sábado. O sea, sábado. o Bueno, sábado. esta semana. Estás nervioso, pero este sábado. No te creas. Este sábado, que imos nos á boda. Eso podo aseguralo, que Home, imos nos á claro. boda. E nós. E vos tamén, digo nos en xeral, imos á boda. Bueno, vai haber lumbrigante na vosa boda ou non? Non. Non vai haber. Bueno, pues temos Pero é algo moi típico. Polvo. Bueno, váleme moitísimo. Pero é algo moi típico tamén nas bodas. Sí. Non? O sea, que podemos cociñalo como se fose menú de boda. Si vos parece ben. Sí, perfecto. Sí. Vale, sí. Vale, pois nada, vamos... E ademais, estaba eu pensando antes de facer todo isto, Sí. que chegamos a este programa, o 303, sen facer un lubricante nunca. Pois mira, Lubricante en 303 programas. eso é unha Te veches que casarte? Ves? Bueno, vamos pedir que O fin vayades... justifica os medios. O fin justifica os medios. Voulle pedir a Gloria e ao seu querido Álvaro que vayan ao sofá dos sufridores, hoxe máis que nunca, despois chamarémolos un aplauso para os noivos, que vivan os noivos! Bueno, nós temos que seguir, despois destas emocións, temos que seguir co programa. Que ben oímos pasar nesa boda. Que ben oímos pasar nesa boda, Que ben oímos pasar. Que imos facer? A ver, Xulio. Pois, mira, vou facer un primeiro plato ideal para unha boda. Ajá. Vale, mira, eu teño un lumbrigante que está casi cocido de todo. Ah, vale, telo Delle solo semicocido. 6-7 minutos de cocción.
vou no pelar e vou no saltear para temperar unha ensalada. Ah, Vou facer que unha guai. ensalada temperada con este lubricante salteado. Comí unha vez ensalada de lumbrigante nunha boda e está espectacular. A única vez que comín, Pois- comín tamén salpicón, pero Claro, a salpicón ensalada... é máis común, pero unha a ensalada temperada está que moi vaya rica. temperadiña Sí, é sí. complicado, pero está... Pois Eu fixen gusta- unha vez ensalada temperada de lubricante para 1800. Que dixo? Sí. Que é o sábado, na boda? No, pero que non. O sábado non cociñas ou queres cociñar? Non teño pensado. Non te has pensado. Bueno, Estefanía Colmeiro marchou. Eu marchei porque A ver. fun coller meu lumbrigante, Ah, que é moi bonito. É precioso. E Estame dicindo, vou cañotas, facer- cómeme. Sí? Sí, vou facer como dixo Álvaro, con patacas e ovo fritido. Eu alucinei ca receita, Sí, O sea, lumbrigante con patacas e ovo fritido, eso é algo xa menos habitual que a ensalada. Eso a min tírame un pouco ca ensalada. Sí, un pouco, un pouco. Bueno, señoras e señores, hoxe cociñamos lumbrigante no Voltas co Prato neste especial pola boda da nosa Gloria. Marchamos con Xulio Mato, vimos alá. Ai, Xulio, Bueno, quen te verá o sábado? quen te verá a ti? Tamén é verdade. Quen nos verá aos dous? Quen nos verá os dous? Bueno, pues Qué bonito. como de momento ainda queda Unhas horas. Que Mira, bonitas son as bodas por eso. Veña, que vas a facer? Bueno, dunha boda, ti ten cuidado porque dunha boda sale outra boda. Eu xa estou casado, pero ti... Nunca se sabe, nunca se sabe. Contoche, mira, vou empezar polo final. Vale. Polo aderezo final, por qué? Porque vou facer un tomate con casé e quero que macere un pouquiño. Vale. Entón, este tomate teño, como ves, que xa pasou por agua fervendo. Xa Solo fixeches uns un segundos. mítico de escaldalo Eso, para de que lle escaldalo. saca Entón, ahora, sacarlle a pel, vámonos, non? vou no pelar. Vale. Como ves que xa dixen máis dunha vez como isto é. Vou facer un tomate con casé, vale? Sí. Con casé. Con como? Con casé. Con casé. Con casé. Con? Con casé. Con casé. Ah, con? Con casé, como van casar. Con casé. Como que? Con casé. Dios. Bueno, Pero que é? Que Bueno, é? con casé é un tomate que vamos a utilizar só a parte da carne. No, teño que comentar o chiste que me acaba de dicir a directora. Sí, boa, pues a ser atentos que a ser bo. Atentos, dixo el con casé e dixo a directora ou con DVD. Ese é o nivel deste programa, Sí, entendedes? sí, É o sí. nivel deste programa. É un nivelón, Un nivelón. Ese chiste podía ser teo, meu, Teu, máis que meu, pero sí, podería. Bueno, entón, mira, quitarse a pel. pelamos o tomate porque porque queremos que sea carnoso e para aproveitar, o sea, me refiero para non atopar esa... Claro, o da a peliña, claro. Atopar, xa para cotí, como o trabuco, Mira, entón agora vamos a quitar o corazón. Non, non lle quito o corazón. Sí. Que va, Mira, Estamos cociñando para unha boda. que nos quede Estás quitando o corazón ao tomate. Que nos vai quedar despois? Más lle van quitar a Álvaro. O corazón é todo, verdad? No, Ai, que mi madre están, mía. además é unha parexa Son- que se gustan moito, se queren Gústanse moito, moito, Sí. Vai eu. No, que iba a decir que, o sea, eu Álvaro non o coñezo tanto como a Gloria, pero Buah, pode ir contento porque Gloria, cada vez que fala del, calla baba. Home, claro. Calla baba, seguido, Home, claro. Ai, é que Álvaro, é que Álvaro. Bueno, tranquilidade, É moi boa xente, son os dous moi boa xente, moi boa xente. Sí, a mira, viñeron ao programa, Mira, sin problema ningún. mentras ti fixeche os sketch, eu xa teño o meu con casé, vale? Mira, entón temos esta carne, que como che dixen, agora vamos a botar un poquinho de cebola morada, Vale. para darlle así un toquiño de forza, e vai levar sal, aceite de oliva e unha pouquiña e un poquinho de vinagre. que Vamos a rico, aliñar, que vale? É rico. un aliño. Que rico. Cebola morada unha pouca, Sí, que rico. De todos os xeitos, con tanta historia da boda e de tal, non fixe unha cousa que hai que facer neste programa sempre. Comprar o traxe. No, dale o teléfono, Xulio. Ok. Dale o teléfono. Chamade 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato. Cociñades lumbrigante? Ou non cociñades? Idervos casar. Ides vos casar? Ou non vos ides casar? Ides de boda? Necesitades animación? Eso é. Xulio Cañotas, animadores de BBCs, bodas, bautizos, comunións. Bueno, mira, Chamade, por favor, ao programa. a ceboleta, o tomate e agora un poquinho de ceboliño e perexil mesturados, vale? Porque isto vai ser, como se dixéramos, o aliño final e o adorno final da nosa ensalada, vale? Do teu lumbrigante, Pero, si, da tua ensalada. pero queremos que colla un pouquiño de maceración, entón, Moi ben. nos vamos. Oiches, mira, importache moito se marcho con Estefanía. No, por Dios. No. Tamén é moi boa xente, Estefanía, ves? É boa xente. A ver se casa. Outra máis, ao mellor dunha boda, Home, dunha boda sale outra boda. non se sabe. Vamos con Estefanía.
Que gracia. Outro temazo de boda, Outro temazo. Outro temazo de Non boda. pode fallar. Pero non pensas casar, ou si? De momento No, por agora non. Por agora non. Pero Por agora non o teño Non plantexado, tes- non pero o tes- día que me case, igual te invito a ti máis a no, Xulio. xa sabes que nós animamos a boda, si queres. Non temos vou, problema eu nenhum, nós vou. vamos, De Vale, verdad que- terei en conta, Vale, terei en conta. perfecto, nós encantadísimos. A ver se así me animo. De momento temos unha parte importante dunha boda que é o lumbrigante. Efectivamente. Vale. E unha parte importante deste prato son as patacas. Vale. Porque van a levar patacas, o lumbrigante e o os ovo ovos. Alucino, o sea, esta receita tenme tolísimo, Sí. Tenme tolo, pero pa ben, Porque nunca probaches. Pa ben, porque creo que nunca provei ovo con patacas e con lumbrigante. O sea, pode ser unha explosión A de ver, sabores. isto é moi típico das Illas Baleares. Sí. Ali está como en todas as cartas dos O restaurantes. sea, é como se fose aquí, eu que sei, O polvo. polvo a feira. Sí, sí, tal cual. Ostras. Ali, prácticamente en todas as cartas dos restaurantes atopas este prato. Pero leva tamén pimento. Leva tamén de pemento. Neste aceite, que collín un aceite bo, un Bo. aceite de oliva suave, porque lle dá tamén sabor a pataca, metín un par de alliños e metínos enteiros, con pel, solamente un pouco machucados. Ah, Doreinos no aceite, douráchelos un pouco. retireinos e botei a pataca. Cortada, pois como podes ver, así finiña, estilo panadera, como lle chamamos aquí en cociña. Claro, sabes que pasa? Que eu deixo o teu prato, Sí. porque ainda non vin como vai ser a ensalada de Xulio, pero vexo o teu Unha prato, fantasía, unha vai ser unha fantasía, xa o sei, pero vexo o teu prato de entrada Sí, e vai estar bo. Claro que é vai estar posible que bo. non este bo. Pataca, pemento, ovos e ainda por riba o lumbrigante. de que eso é imposible que este malo. Claro, en cambio de Xulio, si se che vai un pouco a mao co aliño, Sí, En cambio, podes estragar podes estragar o bogavante. o lumbrigante. sempre Fanny, sempre todo maravilloso. En cambio, Julio. Claro, é Son como un fillo non deseado. Xusto, É que xusto. son o fillo non deseado. É xusto. Pois mira, Acabas de clavalo. Claro. De clavalo. no teu caso sí que sería non deseado. No meu sí. Bueno, tomate con casé, como ves xa está Vale. co seu aliño, vale? E que macera un pouquiño aí, vale? Ten boa pinta, non? Coloridiño. E aquí teño tomate seco. Sabes que pasa? Mira, ti casme moi ben. Sí, xa non podo falar, non? Sei que Pero pensas conto cho que prefiro- teño. No, sei que pensas que prefiro a Fanny, pero sí, porque está cortando un lumbrigante. Vale, Ti pero estás- escoita, pero mira, tomate seco e mostaza, nada máis. Xa está, ves que rápido acabo? Tomate seco a mostaza. Que maravilla. A ver, para a xente da casa, que estará a xente da casa, como corto eu un lumbrigante? Porque eu vou, Vale. vou a algún sitio e damo, xa está. E como? dancho feito. Pero na casa, Claro, a ver, para este lumbrigante que vamos a facer Sí. frito en aceite de oliva, suave. que un lumbrigante non é moi grande, Non é moi grande, xa ves, entre Non sei. medio kilo, máis Medio ou kilo. menos. E aproveitamos o que son os anéis do lumbrigante para facer o cortiño, Ah. ves? Os anéis, vese Vale, ben, vale. non? O sea, pono como se A ver, tivera. vamos a facer como se fora o lumbrigante enteiro. Así. Así Entonces a vas polas montaxe. xuntas, pamba. Efectivamente. Aí está, pamba. Entonces cortas, máis claro, fácil. claro. É o que fai normalmente, non? Efectivamente. E a cabeza? Aí E a abre a mitad. cabeza, pois abrimos a metade. Mira, tamén aproveitamos aquí no que na parte das patiñas para Ola. abrilo así a metade. Ten moitísima carne E lumbrigante, iba a verdade? decir que aquí na cabeza o que temos que manter son os xugos. Porque Claro, para botalos na tixola. Para botalos na tixola, efectivamente. Entón hai que ter tino. Se é posible, incluso era mellor partilo nun recipiente onde non o podes perder, non? Bueno, pero se non lle chegas o corto hasta o final, digamos, vai a facernos como Claro, non o partes propio a casca. caparazón, Vale, menos a facer caparazón. de recipiente. Estáme dando un pouco de medo, Estefanía, o control que ten a hora de partir un lumbrigante e de limpalo. Sí, pero ese é medo traballo. Sí, Tamén pode ser. Pero escoita unha cousa. Dime. Será Xulio capaz de limpalo tan ben como a ti? E de eu cortalo? supoño que sí, si preparou un lumbrigante para 1800. Pero ao mellor non nos cortou el e nos limpou. Pois sí. Ao mellor é Pode ser. mentira. Que sí. Ao mellor é mentira, porque ele gusta de xogar así esas historias. Claro. Querédelo ver na casa? Un momentiño, Dime. antes de que te vayas con Queredo ver na Xulio. casa. Para a parte das patas, Sí. yo os dou con mortero, así. Vale. Ves que abren un pouquiño? Partímolas con mortero. Efectivamente, así, para que entre ben o aceite e frita ben Vale. a Pois, patiña. queredes ver na casa como parte Xulio lubrigante? Eu sí. Vamos comigo. Mira, eu sei que limpei as patitas. Mira que enteritas.
Se o sí, espérote, hombre. Eu creo que as tiñas xa partidas, Sí, Que saibades había da que casa. partirlas. Xa está. Madre mía. Bueno, Que mira, bruto. Que bruto. pues separamos a cabeza, Claro, que vou facer. o teu xa é de outro color, pero está semicocido, non dixeches? Está xa casi cocido de todo. Ah, pero está abrindo así, eso non vale. Eu pensei que ibas partir como Como o de que? la mola máis, tío. Pero, Isto non é pero estilo siempre- ningún. Mira, pai. eso vai ser siempre Non que é mole estilo máis. ningún. Mira, que carnazo, Este está cocido. Ah, ahora se che mola máis, non? No, a mí o lumbrigante Sí. gusta, non me gusta. Mira, como este coceu solo 6 minutiños, vale? Entón, eu agora o que vou facer é abrir Perdona, a cabeza. canto dixetes? 6 minutos? 6 minutos, sí. Voy a abrir a cabeza porque todo esto quero utilizar, Guau. vale? Todo eso vamos a Qué utilizar pasada. para saltealo e na que despois non utilicemos para a presentación, vámoslo saltear. Pero, Xulio, escoítame unha cousa. Ti dis que o lumbrigante estaba non cocido todo como semicocido, Sí. non, máis ou menos. Sí. Pero se tiveras que cocer todo, canto tempo se coce? Depende do tamaño. Este, por ejemplo, que é como de Fanny, máis ou menos 500, 600, pues sobre 8 minutos, 9, dependendo. Xa. Despois cortarlle rapidamente a cocción ao con xeo. E xa está. E xa está. É moi Es- importante de cortar a cocción. Sí, porque senón sigue cocendo. Recócese, Claro, senón recócese. seguiríase cocendo. Vale, vale, vale. Entón, Qué maravilla. agora, isto vai ir así en medallós En anéis. xeitosos, porque recordamos que é unha boda. Claro. Entón, poñémolo aquí cas súas patitas. E a cabeza vamos a colocar aquí tamén, porque vamos a saltear, inda que vexas eso así, cando Sí. acabe de cocer vai cambiar de color. De calor tamén. De calor tamén. De calor tamén vai cambiar. Vale. Entón, como non vou entrar nese xuego... Ah, no? Mira, no, Vale, escoita. vale. Mira que guapos os dous, os dous noivos, Ah, eso é... Estaban guapísimos. Que guapos son. É como Irán. Irán de chaqué? Non sei, o que lles podemos preguntar é que lles vai parecendo. A ver, Gloria Álvaro, que vos vai parecendo? Que estades vendo de momento no programa? Que vos parecen as receitas? Contádenos. Veña, Gloria, dime algo. Dime. Pois, onde hai un ovo frito, a verdad, O resto dache igual. non é por nada, ovo con pataca, Vale, Gracias, Gloria. O sea que ti... sempre triunfa. De momento vas por Estefanía Un Colmei. pouco, sí. Sí, non? Ovo, Vale. pataca, frito, quente, Xa, eu enténdote. O teu futuro marido, Álvaro, ti que? Xulio ou Estefanía? Yo me llevo los dos tuppers a la boda. Os dous tapos, dixo. Os dous tuppers, señor. Vale. A ver, parvo non creo que sexa tampouco. Home, non. Home, elixa a Non é, Gloria. non. Pero tamén é certo, tamén é certo. E conseguiu que elegiran. Bueno, recapitulamos con Xulio Mato. Aí está, Ahora cortando estou moi finiñas unhas pataquiñas. Unhas pataquiñas palla, porque vai ser... Isto podes acompañado con isto, senón cunha masa china destas que se utiliza para facer os dumplings e todo eso que está de Sí. moda ahora. Cortámoslo así fininho tamén e vai frito. Entón isto vai ser o meu homenaje ás patacas fritas de Estefanía para decorar A túa ensalada. A miña ensalada. Recordamos a xente da casa que Xulio vai facer unha ensalada, Unha de ensalada, lumbrigante, pero un eso, unha lumbrigante que ensalada xa morna. precoceu 6-7 minutiños, non? Eso é, que simplemente vou saltear. E simplemente vai saltear. Eso é. E por outra banda estades vendo o de Estefanía Colmeiro que xa está na tixola. Eu quero ir vendo, espera, déxeme ir Vendo vendo. e arrefendendo, porque Buah. madre mía como arrefende, Buah, Estar preto desta tixola alimenta. alimenta, Buah, que, sabes a que me cheira? A que? A Nadal. A Nadal. Cheira a Na tua Nadal. casa fan lubricante no Non, Nadal? pero fai langostinos, miña avó, sempre. Ah, vale, Entón que es cheirame todo así a iso. É que me cheira exactamente a casa de miña avó e meu avó de Lugo, Increíble. Entón, Estefanía vai facer patacas con pemento, con ovos, con lumbrigante. Sí, E aí tedes, porque lle queda moi ben a grasiña Nesa tixola. do ovo co marisco, queda moi ben. Polo sur, de feito, tamén fa moito de pescadito frito co ovo, non sei se o tes visto. Sí, é verdad, é certo, é certo. Claro, as grasas ao final dos peixes e dos mariscos co ovo, vamos a unha combinación. Entón, agora vai retirar isto, as patacas máis o pemento, pero como sabemos cando o lumbrigante a grella está feito? Moi sinxelo, tamén xa se vai, mira, notas que aquí como Vale, na se separou tixola, neste caso. da cuncha Sí. e xa torna de outro color máis blanqueciño. Vale. Ao final, a ver, a mí interésame que este así no puntiño, que non se pase, Vale. sabes? Para que este tenriño. A ti gusta que este no punto porque si se pasa moito, que lle pasa? Queda como Queda máis chicloso ou queda seco? Sí, queda Vale, seco. E no aceite do lumbrigante despois vou facer o ovo frito para aproveitar aí xa toda... Moi ben pensado, Hombre. Eu creo que esta receita, se fose para unha boda, estaría realmente ben. Así que hoxe queremos felicitar a nosa compañera Gloria pola súa boda. É que hai hoxe en día no menú de case todas as bodas? Lubrigante, claro, que é o que vai a ver. Aínda que non precisamente como os dos nosos cociñeros que están facendo. Ai, que diría o gran Conqueiro se levantase a cabeza. El, para que en o límite estaba en engadirlle maionesa un lumbrigante á grella. Seguro que nos mataba a todos. Incluso o arroz con lumbrigante tan popularizado e rico parecía antano un desperdicio.
hoxe vemos que podemos facer con el o que nos pete, frito con patacas e ovos, como fai Fanny, en ensalada temperada como Xulio, toleamos. Xa desmontando o mito de que no verán non hai bo marisco, recomendámosvos que vos acheguedes ás prazas que neste tempo podedes conseguir exemplares maravillosos. Non deixedes de facer estas receitas na casa e contadio, como sempre en donde? En @avoltas, co prato. Aí estarán todas as receitas, incluso estas dúas. Hoxe vamos subir a de Xulio que ten boa pinta. Ahora subir. Que suerte, gracias. Hoxe sí, Xulio. Hoxe apetéceme. Mira, ahora estou prendendo os 2 lumes. Esta manteiga. Iso é manteiga para saltear con manteiga e allo. Ti é o meu manteiga, lubricante. que tal? Ben, sí, non para todos os días, pero, bueno, para día sí, día non. Mira, allo ben picadiño. Machucámoslo para quitarle ben a piel, vale? Ajá. Ensalada de lumbrigante, Eso é. que poderías poñer na túa boda, ti que estás na casa. Eso é. Ou na túa, cañotas. Ou na miña tamén. Vale, e no outro lado teño o aceite para fritir esas pataquiñas que me diche picando Este ahora. de aquí, este Eso é. aceitiño de aquí. Ese aceitiño de aquí, para as pataquiñas. Entón aí botamos o allo. Ajá. Vamos a dar un poquito de caña. Vale. Vas facer... Vale, mira, as patacas allo, teños aquí en manteiga. auga. O qué? Para qué? Para que solte solte a fécula. E despois me quede un poquinho máis suelta, que non me quede un mazacote a hora de botarla a fritir, Vale. vale? Entendo. Entón aquí, mentras vai quecendo eso, teño a base da miña ensalada que van ser os cogollos. E ti dirás, Ben. e por que cogollos? Pois porque necesitamos algo que teña consistencia para soportarnos o peso do lubricante, que non nos lo aplaste. Que cho soporte, non? Eso, entón mira, Que o cho cogollo soporte. vámoslo cortar en virutas. Eu acabo de decir, Xulio, corríxeme se me equivoco. Sí. Acabo de decir que isto é unha ensalada de lumbrigante que se pode utilizar nas bodas. Sí. Ah, vale. Por qué? Ah, no, porque o director está me dicindo recorda que a ensalada de lubrigante para unha boda. Eu xa, querida, Pero recordó. xa, querida, recorda outra vez. Home, claro. Ensalada de lubrigante para as bodas, Ti, que estás na casa, podes te casar, ensalada de lubrigante do Avoltas co Prata, feita por Xulio Mato. Vai xa a boda. Eso é. Por un módico precio. Por un módico precio, fago xa ensalada Sí, e sí. boto unha baila. A min farías má gratis, non? Hombre, claro. Amén. Mira, allo xa dourado, xa fumega a manteiga, pois botamos a cabeza por un lado e o corpo polo outro. E agora, a coller aí. Hola, Eu te que lleves un meneño ti, por favor. Ti estás casado, Xulio? Eu sí. E na túa boda houve lubrigante? Felizmente. E houve lubrigante na túa boda? Xa non te acordas? No, houve cigala. Juan, A enterrar, levas moitos anos casado porque... Non se levaba Porque non te o acordas. lubrigante, non se levaba o lubrigante. Mira que estou lle dando o meneo, non vos dades conta, pero... Un poquinho de sal. Sí, Mira, acaban de notar como recende na casa. Verdad? Acaban de notalo, o meu top. Mira, ves como eso que che dixen xa está cambiando de cor? Hola. Pero ponse super laranxa, distinto. Sí. Claro, que pasada. Entón, eso simplemente como ahora simplemente estamos tentando, un salteado, ¿vale? Estámoslo quentando, vale, señores? Cocémoslo 6 minutos e ahora un minuto ou 2 aí. Podo explicar a miña receita? A túa, sí. Podo explicar. Señores da casa, primeiro cocémoslo 6 minutiños e despois estámoslo quentando un pouquiño na tixola, vale? Se precisan algún cociñeiro espectacular para a casa, hoxe ensalada de lumbrigante con Fran Cañotas. Poden chamar para comentar o tamaño do peito de cañotas. Do outro lado está facendo a nosa queridísima Estefanía Colmiro, a miña rival na cociña, está facendo patacas con pemento e con ovos, O lubrigante con ovos. Atención, que pinta moi ben. Non vai estar á altura da Vai miña estar ensalada. riquísimo, cañotas. Bueno, non vai estar á altura da miña ensalada. Bueno, sal, un poquinho de pimenta, un poquinho de vinagre, vale? Un aliño convencional, vale? A ver, difícil non parece, Xulio? Difícil non é. O de dar voltas á tixola, No, é que non é. Por eso che lo encarguei. Mira, ahora xa vamos a apagar. Vale. Esa vamos a apagar. Entón, aí botaxe Porque un ahora xa, pouco. co calor residual que lle queda aquí... Xa se mira, fai. ves? Hola, como lle sal xa a casca. Todo eso xa vamos a aproveitar tamén. Sallle xa a casca, que Xa pasada. saleu. Que pasada. E agora vamos a dar a volta. Mira, todo o que villas É que dese queda color... super laranxa, tío, que Claro. pasada. O lubrigante non é algo para todos os días, pero así de vez en cando non é algo tan No, primitivo no, tampouco. que va, está bo. De feito, cun lubrigante tan pequeniño de 500 gramos, cenan 2 persoas esta ensalada, vamos. Entendinche. Cenan 100, 200 persoas. Bueno, se por moita O lechuga, lubrigante. moita lechuga. Mira, Aquí dicías que tiñas, espera, dicías que Sal, tiñas sal, pimenta, pimenta, aceite e vinagre. aceite de vinagre, sal, Vale. pimenta, aceite de vinagre. E xa o temos aliñado. Deixámoslo un pouquiño, non moito para que non caia. Pregunta de concurso. No, pero é que non cala, hoxe. Marchamos con Estefanía. Son venga. os nervios. Marchamos con Estefanía. Están as aves, cañata. Si de Sí. mi fuente eres tú. Algunha boda foi. Sí. Sí.
Fuches a moitas este verán. Este verán a de Gloria vai ser a terceira. Bueno, non está Non mal. está mal, eh? Menos mal Non que está cobras mal. ben. Sobre todo para o peto non está nada mal. Sí, para o peto non está nada mal. A ver, contanos, veña. O que decíamos, guardamos o aceite para facer o ovo no Vale. aceite donde fixen o lumbringante. Recordemos que vai ser o aceite no que fixo o lubrigante. Efectivamente. Atención. E despois aquí o do ovo, pois como a sempre, con puntillas, en puntilla, Ti que pouco dis? feito. Ti que dis? Queres que lle preguntemos a eles? Eu creo que sí. A ver, os encargados da boda, con puntilla, os que casan en 3 días, con puntilla ou sen puntilla? Con puntilla. Con Sí, ten que ser con puntilla, seguro. Sí, non? E a xema Sí. de mollar, non? O del non. Ah, él non. Vale, entón... Ui. entón Antes de casar xa están discutindo. Por culpa do programa. Facemos dous ovos. Fai dous, eh? Un para Álvaro e outro para Sí. Gloria. Un con puntilla e outro sen puntilla. Sabes que din que polas cousas pequenas non se pode discutir. Pois xa montamos. Non vale a pena, non. Non vale a pena discutir. Hai que chegar a entendemento sempre. Sí, sí, hai que facer un con puntilla e outro sin puntilla. Claro. Gloria, discutir por Isto outras non hai cousas, problema, pero non. por uns ovos, muller. Incitas, ti incitas. Vale, a culpa é miña, está razón. A culpa é miña. É tóxico. Son tóxicos de todo, eh? Que barbaridade. Ai. A ver, moi ben, nese aceite ahora é onde estás poñendo os oviños. Efectivamente, para que colla todo o saboriño do lubricante. Aproveitamos Sabes a que freír pasa? os ovos. Como hoxe non hai concurso, temos outra sorpresa. Porque no programa somos así. Xa parece un programa... que Sorpresa, presentaba- sorpresa. Sí, xa te decir que presentaba Isabel Gemio. Imos falar coas irmás de Gloria. Carla, Andrea, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A cara de Gloria. A mellor cara de... Hola, Hola, como estades? estamos moi ben. A vos, Desexando que chegue o día. a vosa querida irmá, como está estes días? Pois como sempre, é unha muller estupenda e ten un moi buen carácter. No, no, o sea, que bo- está como sempre. Bo carácter ten, que nós comprobámoslo aquí todos os días e ten moi bo carácter, eh? Sí. Bueno, a ver, como estades vendo, como estades vivindo vos estes días? Porque xa en nada estamos de festa. Sí, agora xa estamos un pouco nerviosas, xa. Xa, Pero, Sí, pero con moita desexando xa que ilusión. chegue o día. xa imagino. Vos sodes de Lumbrigante ou non? Porque sei que na boda non vai haber, pero a vos gusta vos? Sí. Sí. Sí, a mí moito tamén. E con que non sei se quedades coa receita de Estefanía que leva patacas, ovo e pemento ou coa ensalada temperá que está facendo Xulio. Yo cos ovos. Ah, os ovos, hai pero unhas como ovos. está rica. Sí, sí que está moi rica. Bueno, non sei se lle queredes decir algo a vosa irmá. Bueno, a mí gustaríame decirlle que estamos desexando que chegue o sábado 1, que para que celebren o seu amor, que será un día moi especial, que estaremos todos ali e que son unha parella estupenda. Os queremos moito. Intentad ir o sábado 2 á boda, vale? Porque unha é venres. Vale. Vos ide cando que irades, vale? Intentad ir dentro de 3 días o sábado 2. Un bico moi grande, grazas por chamar. Vémonos o sábado, vale? Veña. Chicos. Taraguiño, chao, chao, chao. Adeus. Gloria, que? Como estás? Sorprendida. Home, que menos, non, que menos. Bueno, e disfruta que xa non che queda nada para probar, co teu querido aquí as receitas, vale? Veña. Ala, falamos. Estefanía, como vas? Dime. Estupendamente. Está me saltando isto, me poñendo nervioso porque me está saltando isto seguido. A ver, os ovos xa sabes. A ver, claro, pero escoita, si sabes que Nótase. si sabes que vou facer unha chamada telefónica, vou ter que estar aquí quieto, e ti vas e metes os ovos aí, bim, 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 eu falando casi. frites un ovo na casa. Pero é que xa non é só por Nótase, mí. Nótase. É pola xente tamén de estilismo, atrezo, de claro. maquillaxe, Sí, claro, que lles claro. vou escangallar todo. Non pode ser. É que Non pode ser, non pode ser, non pode ser. Ai, Dios, que desastre. Bueno, esos ovos como quedan? A ver, Puntilla, o sen de, puntilla? o de puntilla témolo por aquí. Vou botar un par deles máis. É que mira, Para hasta se facer botou sin para atrás. puntilla. Que non son eu só. non lle podes ter tanto medo á morte. Como que non? É que, de verdade que sí que lle teño medo a morte Sabes que por un ovo, pasa? Que eu contáxiome do medio... Do medio, sí. Do medio do resto. Do cañotas. Vale. Eres tan alarmista. Bueno, tampouco tanto. A ver, un con puntilla, outro sen puntilla. Estes van con puntilla. Ahora vou Por facer dous. un par deles Sen sin puntilla. puntilla para Álvaro. Estes son para Gloria. Sí, E ahora vou facer para É Álvaro. porque non che deu tempo, verdad? O sea, pasáronse che. Claro, porque estás aquí no medio a falar e non me dou tempo de sacar o ovo.
Está Estefanía Entonces- un pouco estresada. Recapitulamos ya a xente da casa. Estefanía ten, por un lado, pataquiñas. As pataquiñas co pemento. Moi ben, con pemento. As pataquiñas diño un corte fino, Sí. tipo panadera, para fritilas cos pementos. E os ovos, que fixeches agora 2 sen puntilla, agora vas facer con puntilla. Estes son con puntilla. Perdón, ao non revés, son perdón, con puntilla, agora vas facer sen puntilla. E por outro lado, tes o lumbrigante que recordemos que ela fixos a tixola, vale? Non nos Sí. fixo como Xulio, que primeiro coceunos e despois pasounos pola tixola. Entón, ti fixeches pola tixola, sin máis. con un pouco de aceite, Un pouquinho de aceite. Vale, moi ben. Sin máis. Sin Sin máis, máis. sin máis. Vamos con Xulmato. Bueno, pois mira, eu teño o meu lubricante en 2 coccións, Dúas coccións. que iso véndese moi ben para unha boda. Sí. Primeiro cocino 6 minutos e despois salteíno, vale? Que está aí xa esperando. Mira, aquí teño as patacas que, mira, estou nas movendo porque creo que me vayan facendo así forma, ves? Van quedar como si fosen espaguetis. Que queden sueltas, Claro. espaguetes fritidos. Podemos Pero ves- chamar pataca espagueti? No, xa se chama pataca palla. Pataca palla, Xa ten un vale. nome, vale? Xulio, mira, a ver, Galicia. Cun coador, Dame Coador, pataca. estou aproveitando este oco que hai aquí, eu son resolvedor. Non é moi ortodoxo. E é problemático e tóxico. A ver, non é moi ortodoxo. Sí, porque mira, así, mira, eu meto así. Xa, Xulio, pero temos un programa de televisión, podíamos ter un aparato. Home, sí, podíamos ter un presentador guapo, pero como está así? Mira, isto ten doble función, unha remexer, e despois outra. Escorrer, vale. Está todo pensado. É moi importante que non queden aceitosas, e por iso teño por aquí un Precisa papeliño un despois. papel como poñer aí. para que non lle quede Este aceitoso. papel aquí, para despois sacar as paquis e que non me tal, vale? Vale, sabes Bases, que... recordo chas bases. Sí. Mira, a miña base que é como unha especie de tapenade sin aceitunas, vale? Que é o tomate seco e a mostaza. Nada máis, tomate seco como Que é está. simplemente para que nos faga de pasta para acompañar o cogollo. Xa está, non? Xa está. Empañouse, non? Cheira, non? Cheira na casa, verdad? Hombre, normal, non extraño. normal. E cheira ben. Quédache por ese lado... O tomate con casé, que xa o temos macerando casi desde o principio do programa. Moi ben. E o cogolliño aliñado, que mira como está ahora, xa un poquinho lacio, pero que queremos que esté así para que nos colla a forma do aro que vamos a utilizar para o platado. Marcho con Gloria e con Álvaro, vale? Vale, de viaxe. Sí, agora mesmo vou de viaxe con eles. Facede moco que me vou poñer no medio. Menuda liada. Como estás? Pois aquí. Sí, escoita, agora liada. non podes facer o que fas cando estás ali e que dis barbaridades por aquí. Sí, Agora non levas micro, vale? Están escoitando na casa. vale. Non podes dir cañotas. Porque normalmente eu lle digo as cousas a cañotas. Claro, Cañotas, normal- vai con Fanny, dille tal. Sí, non? Fanny, contéstelle a cañotas eso. Sí. Sí. Álvaro, como Pero eso estás? estamos frente a frente. Frente a frente. Estoy peor que ella. Casas con a galega, Como levas? Bueno, bien. Eso ya viene de A hace ver. mucho. Ya fuimos novios en el 2000. Bueno, que me dis? Estuvestes e volvestes? Bueno, isto require un casamos da televisión de Galicia. No, no nos pasemos. Por favor. Por favor. No nos pasemos. Estades preparados? Sí, ahora sí. Bueno, pois vades probar os dous, vale? Veña. Veña, chamamos en 2 minutos. Veña, arranco pala. Que bonito. Ai, que bonito. Que bonito. Son, é un amor millennial, biche. É moi millennial, Do 2000. Estuveron no 2000 e volveron, Mira, pataquiñas están. Sacamos las Que para ricas, chupen que ese- Hombre, pintaza teñen as patacas de Xulio, Mira, isto xa vou retirar de aquí. Que pintaza teñen as patacas de Xulio. Mira, e aí boto un poquinho, unha areña de sal. Chamarlle ensalada tamén a isto, pasáchelo todo pola tixola. Isto é unha ensalada, dicen temperada, mira. Isto non está pasado pola tixola. Vale, xa, Vale, único. mira, isto xa está temperado. Ou morno, como queiras. Entón, agora vamos colocar aquí. Bueno, Xa teño a base do tomate, vale? Da pasta de tomate co mostaza. que pasada. Isto é... Bueno, que dous empratados tan bonitos estamos vendo, xente da casa. Preciosos. Fixadevos, con lumbrigante o que podemos facer. Increíble. Increíble. E non é lujurioso, No, non é nada que digas ti, No, claro, isto teño é que gastar 7 mira, soles. para un aniversario, para un, Claro. non sei, para unha despedida de solteiro, Pon a boda pequena, para unha bodita, unha mini boda. claro. Esta é pon a mini boda, o que fixo Xulio, No, isto é para unha boa boda, Bueno, Sí, sí. pa Mira, hoxe. aquí temos o con casé, que ahora, como che dixen, era Pois pa a vinagreta que remataba. hoxe, que levaron unha sorpresa. Paz, porlle eso. A ver se Claro, nos gusta. isto, mira, de feito, igual o cenan os dous no camerino. Por certo, pode ser, pode ser. E deixamos as chaves e que pechen. Por certo, con casé. Ese é o con casé, que é o casé. tomate picado, non? Eso é.
Ahí está, tomate. Ay, mira esto. No, esto te tengo que ver, A ver si no le lía, No lío. Bueno, un aplauso por Xulio Mato. E ahora rematamos canosa, pataquiña, para darlle así un aspecto. Este sí que aliei, ves? Qué preciosidade, qué bonito. Pero unha ensalada, Veña, vamos ir ver o de Diferente, Estefanía, pero teño que pedirlle aos noivos que se levanten e que nos acompañen, así que, por favor, que veñan Gloria e Álvaro. Un aplauso para eles. Como estás? Ben. Mira que maravilla, Poñedevos aquí, Gloria se sabe onde é, Álvaro podes acompañar a Gloria, porque chegou o momento de probar. Nunca me pensei aquí, Sabes como funciona o sistema, non? Tedes que Mais ou probar menos, sí. sen presa, pero sen Pero sen pausa. pausa, Aí está. efectivamente. Así que cando queiras, non temos dous vasos, tedes que compartir un, pero supoño que non pasa sedes nada. escrupulosos. Va, pero é moi Así que romántico. casados en 3 días. Pois probamos. Casados en 3 días. Adiante, cando queirades, Veña. tedes o prato de Estefanía e o prato, tes aquí ti tamén, o garfo. E mentras eles proban, falamos co atención, señoras e señores, co cura da boda. Bueno, exactamente non é o cura, é o oficiante. Noa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, aquí preparando todo xa. Preparando absolutamente todo, non? Toda cerimonia, xa teño casi todo listo. E como estás ti dos nervios? Bueno, ando bastante atacada tamén, moita responsabilidade a miña. Xa, estou atacado por ir. Non quero pensar como estás ti, Pois imagina, porque aparte de ir, participo. Bueno, é que eso xa é moito. Oe, pois, mira, nós temos aquí lumbrigante, sei que vai haber, porque nos chivaron que iba a haber polvo na boda, que sempre está ben comer polviño nunha boda, que apetece moitísimo. Cabalo ganador. Así que nada, moitas grazas por chamar, vémonos en 3 días, vale? O sábado 2 non te trabuques como as irmás, vale? Chega, ti é importante que chegues. Chega o sábado 2, vale? En 3 días ali estou, ali nos vemos todos. Un bico grande, rapaces. Veña, bicos, chao. Hasta luego. Chao. Bueno, Gloria, queda un minuto e xa sabes como vai un minuto neste programa. Volando. Imos alá. Xa probastes, estades preparados? Claro, temos que deliberar. Ai, pois xa podes apurar, ¿Qué? Quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? No. Ui, El que diga ella. pois xa está. Pois Xulio ou Estefanía? Eu recuei un pouco. É que? Xulio. Xulio Mato, Parabéns. Xulio Mato! Que maravilla! Sorpresa, saltou a noticia, non contábamos. Eu pensei que iban ser os ovos, que ela iba cos ovos ao principio, e despois foi Xulio Mato, pero dame a impresión de que a ti gustaba un pouco máis os ovos. Bueno, non pasa nada. Vai casar, Vai casar. así. En calquera caso, chicos, moitísimas grazas, disfrutade, vémonos o sábado, e a vos que estades na casa, grazas por vernos todas as tardes, vémonos mañán. Chao, bicos. Chao, chao. Adiós.